A Viaxe a Marrocos foi unha experiencia moi positiva porque servimos para confirmar a máxima do xornalismo que ir, ver e contar o que debería ser. Reafirmou que para contar unha historia tes que ir ao lugar onde sucede a historia e falar coa xente que está vivindo esa situación. Eu quedome pois, coa xente que coñecimos, non? Foi moi interesante a xente que está traballando ali a nivel local, en asociacións que promoven pois, os dereitos civis da cidadanía marroquí, a xente que traballa nesas asociacións e a xente que colabora nas asociacións, a xente que se ve beneficiada, non? Como lle repercuten as súas vidas e como pouquinho a pouco pois, vai mudando. A viaxe a Terreo estivo moi interesante porque, ademais de permitirme coñecer a realidade marroquí, permitiume aumentar o meu interese en certos temas que antes aquí pois, non lle daba tanta importancia como da cooperación internacional. Penso que é un bo final para un curso como de xornalismo social porque o bo é que non se quede pois, nunha experiencia académica senón que podamos facer as prácticas en Terreo. Esta experiencia axudoume a tomar conciencia do papel que deberíamos asumir as comunicadoras nas loitas sociais, que é o de difundir todas estas novas, tanto denunciando as situacións inxustas como tamén recoñecendo o traballo que se están facendo, neste caso, en moitas comunidades marroquís. Permitiunos entrar en contacto con xente que está facendo que o mundo sexe un pouco mellor dende as súas comunas ou dende as súas cidades e tamén nos axudou a darnos conta que este papel tamén é moi necesario aquí, que moitas veces non lle damos a suficiente importancia a todas estas labores dende os medios de comunicación. O noso traballo consistía na actualización diaria do blog. Durante o día visitábamos os proxectos, tomábamos notas, facíamos seguimento gráfico, e logo á noite pois, redactábamos as noticias, preparábamos vídeos. Gustoume moito coñecer os inmigrantes subsaharianos que nos contaran a súa historia, porque bueno, é un tema que tamén afecta moito ao nivel de España, non? Porque esas oleadas de inmigrantes que chegan a España, falase moito deles, pero sabemos moi pouco das súas historias, do que pasa nos seus países, do que pasa para que eles consigan chegar a España, que non conseguen a maioría, de como están ali vivindo en Marrocos, que non é unha situación nada agradable. Gustoume especialmente o campamento de verán que se estaba levando a cabo nun colexio de Tánxer. Nese patio estaban xogando nenos e nenas pois tanto marroquís como palestinas, iraquís, subsaharianas. O proxecto pretendía, a través da integración, que as familias con menos recursos non quedasen sen vacacións, que estes rapaces tamén se puidesen divertir en verán. Eu quedome con iso porque penso que todo radica neso, na educación que recibimos, porque non nacemos racistas, facémonos. Música.